Sí. Sí. Cortaron, no, siguen ahí. Hola, quen anda aí? Hola. Hola, Moi boa tarde. boa tarde. Boa tarde, que tal? Como te chamas? Ben, Xosé. Xosé. Que pasou, Xosé? Pois que levo desde ontes das 6 da tarde sin a televisión de Galicia. Ostra. ¿Cómo? Sí, E non a eso escoito... das 6 da tarde, que é un lóstrego que nos deixou sin a televisión. Pero foise a televisión de Galicia solo? Só. E As as demás víanse. E as outras cadenas siguen? Siguen. Que cabros, pero como fan eso? Ainda hoxe. Ahora mismo sigue sin poder ver a televisión de Galicia? Sigo sin poder ver a televisión de Galicia. Pero como pode ser iso? Pero, e Pois, chamache a algún técnico ou algo? Eu non. Non chamei a naide e non foi falta chamar a naide que iso te dou ter por aí. Pero eu non sei se o darei solucionado eu, desde aquí. Aquí non, pero chama que antes que chamara. O sea, ti vas cambiando de canle e cando chegas a onde estaba a galega non está. Non está. E que hai? Hai Está negro? desaparecida. Que está en negro? No, a pantalla sale unha pantalla bonita, que estas Smart TV son preciosas. Ah, pero que sale na pantalla? Pois sale un monte moi bonito, con un río precioso. Pero que fantasía é? Pero será o salvapantallas, entón. Justamente. Ah, vale. O sea, pero a única que non vese é a galega. A galega, nin a unha, nin a dúas. Bueno, a sexta tampouco. Bueno, ainda menos mal. Normal, sí. Temos a Albalea, a nosa compañeira. Claro, Sí. non podes ver agora a Televisión de Galicia, pois a nosa compañeira Albalea, Non poido, non. pois estaba agora mesmo en Punta Candieira. Debe de estar Aí está pretiño. ben, que se amarre ben. Tú tens medo que chegue o venres, que chegue lugar e que non poidas ver, claro. Ai, non se me ocurre. Eu aí, en lugar, lo siento en el alma, pero supérame. Non. Mala suerte, tú, que tamén apuntei mal tamén. Sí, como sí, rayo. Bueno, Sinto nada. quería dicir Land Rover o xoves. Tampouco. Sinto en alma, pero tampouco. Non. Madre de Dios. Non. Pois temos No, que... no. Perdona que se Nin- estáse cortando, Xosé. Xa me dá a mi alma. Xa Estase sinto cortando nada, a... pero Nada, ahora xa nin non- lugar ni lenro. Non. Nada. Non. Entón, pa que Sinto moito, carallo nada. queres que volva a televisión de Galicia? Pa ver a voltas co prato. Bueno, pois temos que solucionar entón. Sí, señor. Hai que solucionarlo. Claro. Sí, señor. Pa ver a voltas con prato. Xosé, imos intentar Justamente. solucionarlo, senón podes ir ao bar a velo. Non, ao bar non. No. Hoxe vai te chamar hoxe en directo Fran Cañota. Debería, Vale? Sí, pero como me vai chamar se non poido ver? Joder, porque ten que ver unha cousa ca outra. Pois ten que ver o que non ten que ver a un cego. Non, Pero o teléfono tes. digo eu. Teléfono, sí. Pois Fran Cañota chámache e vaiche contando el o programa. E vai me dando os 50 euros. Ah, tú querías tamén... Tú querías Digo tamén eu. os cartos, O coño, digo eu. Sí. Se chaman a Madrid, danlles a Madrid, pois aquí polo menos Pois vai aquí quedar... falamos gallego. Vai quedar o tema en mans de Fran Cañota, sabes se pode volver a ver a Galega, por qué? Falamos con él, Bueno. falamos con él. E Bueno, o dos 50 sin euros problema non nenhum. aseguramos, Xosé. Nada, non hai problema. Sin 50 euros tamén se vive. Oye, che, pasarache máis veces, Xosé? Sí. Sí. Pasou Cando máis hai veces. así un pouco de temporal todo iso, sí, ó. Bueno. No, Onde sí, vives exactamente? En Cedeira, no? Aí pegou duro, Cedeira, en Cedeira, sí, señor. Está pegando duro ahora. Estaba. Ahora quentoso. Oh. Pois unha aperta grande, Xosé. Gracias por chamar. Bueno, igualmente, hombre. Nada, e Nada. perdona a indiscreción. Ah. Chao. Un millón, Xosé. Nada. Chao. Ata logo. Chao. Tenemos que decir, claro, él non pode ver a tele, podías decir por teléfono que arrancábamos Agora agora. vai ver a tele. Poña a Telecinco, a mí que me tal con Xosé, por si acaso, si nos estás vendo e o resto de Galicia, arrancamos así o que anda aí de hoxe. Madre que lo parió.